10, 11 grados, e aunque vamos trases secos, e ahora vamos preparados de outra maneira, e cando levas dúas horiñas ou tres na agua, pois cala. Empezas a notar o frío e a ter incomodidades. Dedícome a arte da navalla mediante o sistema de mergullo. Levamos un equipo de suministro desde superficie, que é o que nos manda a normativa. Buceamos entre 8, 10, 11 hasta os 12 metros e recoletamos unha a unha coa man. Se colle a man un a un seleccionado, é máis selectivo, sin dúda que máis selectivo. Noso produto está completamente limpio. Se alguén un día que come navallas e encontra areas, esa navalla nunca é collida por medio de mergullo. Sería de outro tipo de rastro, será de jancha, será do que queiras, pero se se colle manualmente e buceando, nunca ten areas. De moi boa calidad, porque, a ver, as aguas das nosas rías son unhas aguas excepcionales para o marisco, por os nutrientes que aporta a propia ría, a propia configuración que temos, entendes? Eso está en moi bons fondos, a calidad da agua é moi boa. Despois se depositamos as navallas na lonja, ali escollémolas e clasificámolas un pouquiño. Meu bisabuelo foi mariñeiro, meu abuelo era mariñeiro, meu pai foi mariñeiro, todos sempre relacionados aquí coa baixura. Aunque eu estudiei pa altura, fun uns anos, pero ao final volvín ás miñas raíces, no? Non son o noso traballo, a ver, cada día é diferente, cada día estáte enseñando ese traballo. Polo entorno no que estamos, estas rías baixas, que isto é unha preciosidade, xa se mira. Isto sería a miña vida. E se volver a nacer, volvería a facer.